O cuadrangular comarcal de pádel terá lugar este fin de semana. Na Pobra, os mellores xogadores de Ribeira, Boiro, Rianxo e a Pobra daránse cita nas instalacións máis que pádel. As persoas afeccionadas ao pádel teñen unha cita nos días 9 e 10 de xullo co cuadrangular comarcal no cal 4 equipos que representan os concellos de Barbanza Arousa buscarán alzarse coa victoria nunha competición que se disputará nas instalacións de máis que pádel, que ademais é a entidade organizadora deste evento que conta coa colaboración da Concellería de Deportes da Pobra do Caramiñal. Ter unha xornada, dúas xornadas de pádel, máis ou menos intensivo, os días 9 e 10 de xullo, sábado e domingo. A idea é enfrentar a 4 equipos, que son as 4 seleccións da comarca do Barbanza, representativas dos concellos da comarca do Barbanza. Aí, en máis que pádel, en Pobra, na Silva, van a estar pois, os mellores xogadores de Ribeira, os mellores xogadores da Pobra, os mellores xogadores de Boiro e os mellores xogadores de Rianxo, xogadores de pádel. O primeiro enfrentamento vai empezar as 10 da mañá o sábado, que van a enfrentar a selección de Ribeira, que é a selección da Pobra, e pola tarde, a partir das 5 da tarde, se van a enfrentar as seleccións de Boiro e de Rianxo. O formato que se vai a seguir será o de partidos rápidos, e cada enfrontamento entre concellos resolverase en 10 xogos. Os encontros van a ser partidas rápidas a 10 xogos, ao equipo que consiga antes 10 xogos, e cada, como ben decía Genoveva, cada equipo, cada selección, vai estar composta por 10 xogadores, é dicir, vai haber 5 equipos. Esos 5 equipos van a estar formados polas mellores parexas, é dicir, vamos a facer unha especie de ranking cos xogadores, unha vez que teñamos o listado que nos pasen os capitáns, que logo de cada concello que vou logo a nombrar, unha vez que teñamos os 10 xogadores, faremos un ranking de maneira que se enfrente a primeira parexa de Pobra e a primeira parexa de Ribeira sen os mellores xogadores, é dicir, o número 1 e o número 2 dese ranking se enfrentarán ao número 1 e o número 2 dos outros concellos de Pobra neste caso, cando sea Boiro e Rianxo, pois o mismo. A concelleira de Deportes recoñece o gran traballo de afección que está a crear a entidade máis que pádel. É un torneo, un xogo que creou moita afición e en isto tuvo moito que ver as instalacións máis que pádel presentadas por Andrés Domínguez, non? Ali é un punto de encontro de moitos aficionados e aficionadas a este deporte. Como resposta a estas inquedanzas de facer torneos, de competir, se pon en marcha o torneo cuadrangular comarcal de pádel Seleccións do Barbanza. Serán os días 9 e 10 de xullo. Así, a xornada do sábado 9 arrancará co primeiro partido a partir das 10 da mañá, mentres que o segundo será dende as 5 da tarde. A final disputarase no domingo 10. Das 10 da mañá, en diante do cal sairá o gañador, a quen se lle entregarán 10 trofeos, un por xogador por equipo.